que ten como primeiro punto do día a aprobación da acta da sesión anterior. Neste caso temos dúas actas, a acta do Pleno de Constitución e a acta do Pleno de Organización. Non sei se temos que aprobar por separado ou conjuntamente, non sei se tenes algún problema para aprobarlas conjuntamente. Bueno, en principio pode ser. Sí. Sí. Bueno, pois entón, non sei se hai alguna cuestión que dicir sobre as actas, e se non, pois procedemos a votar. Bueno, os votos a favor da aprobación das actas. Vale, aprobase por unanimidade. Segundo punto do día, expediente 552 de 2023, a proposta de días festivos para o ano 2024. Que a proposta que facemos é non igual que destes exercicios, porque o San Campio cada ano que ven en sábado, portanto é sábado, non é? Domingo, disculpade. Por tanto, a proposta é mércores de cinza, sempre facemos a broma este ano cada, en mércores, 14 de febreiro, e luns 24 de xuño San Xoán. Non sei se o Grupo Popular ten algo que comentar sobre esta proposta. A proposta do Goberno é muito añadir. Moi ben. Algo que comentar? Non. Bueno, pues procedemos a votar. Votos a favor da proposta. Abstencións. Apróbase por votos a favor. BNG, Partido Socialista, Compromiso Voces e como a abstención do Partido Popular. Do Grupo Popular, perdón. O seguinte punto da orde do día, expediente 298 de 2023, subvencións solicitadas a outra administración, basicamente se refire ao pos-planeos de servicios adicional 2023, o segundo. Como ben sabe, a Deputación da Coruña lanza no seu momento unha convocatoria para financiar o plan de obras e servicios dos distintos concellos, e no que no seu momento xa primeiro deste exercicio, se non lembro mal, fixo só unha proposta do plan de obras e servicios ordinario, e que ademais incluía unha serie de actuacións complementarias, non? Bueno, o que sucede é que as actuacións complementarias que naquele momento xa se aprobaron son inferiores o montante global económico das mesmas ao que finalmente se aprobou por parte da Diputación, xa que nos corresponde 439.353,78 para o plan adicional, e nos tiñamos incluído naquel plan complementario de obras, eran actuacións, obras, 345.127,50 euros. Por tanto, temos aí un remanente, unha cantidad extra de algo máis de 93.000 euros, e a proposta que nos facemos, así nos posibilita a Deputación da Coruña, é dedicalo a gasto corrente, fundamentalmente na área de gasto 1 de servicios básicos, que non se pode incluir, porque estamos vendo que hai unha serie de partidas donde necesitamos máis crédito para poder atender os gastos que prevemos e que xa estamos tendo de feito. Poden ser os gastos enerxéticos que siguen nesa tendencia, seguiron unha tendencia crecente no noso caso, e alguna outra partida tamén que se levou de forma sustancial. E por ese motivo o que estamos facendo, o que vamos a facer é propoñer dedicalo a gasto corrente, para poder atender da mellor maneira posible os servizos que presta o Concello, tamén atendendo que o plan complementario xa aprobado, basicamente se centraba en actuacións de investimento, como todos saben. Pouco máis que dizer. Ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Vai intervir a compañeira
Beatriz Molina, neste punto. Moi ben. Ben, pois moitas gracias. Nós, sobre este asunto, o primeiro que temos que decir é a preocupación que nos causaron as manifestacións que fixo o señor alcalde en funcións na Comisión Informativa de Servicios previa a este pleno, nas que facía referencia a necesidade de destinar 93.826,28 euros do posto adicional de Deputación ao financiamento de gastos correntes do Concello en detrimento da súa utilización en investimentos que melloren a vida dos veciños. E manifestou que a causa desta necesidade era que se estaba dando un problema de liquidez na economía do Concello. E iso é precisamente o que nos preocupa, que no noso Concello haxa problemas de liquidez que deriven nunha situación económica que non permita efectuar debidamente os pagos dos gastos propios do Concello. Tamén hai que decir que isto non é algo que nos colla por sorpresa. Este problema xa se ven albiscando ao longo do anterior mandato e concretouse no resultado da acta de arqueo que se puso a disposición dos membros desta corporación o día da sesión constitutiva da mesma, e na que se reflexaba que os saldos bancarios das contas do Concello a xullo deste ano baixaron en 3.337.541,12 euros con respecto ao consignado en xuño do ano 2019, cando o Compromiso Outes comezou o seu goberno en minoría do pasado mandato, o que significa que a liquidez é, en relación desde xullo deste ano a xuño do 2019, 3.300.000 euros menor. É unha diferencia notable, e aí queda o dato, porque seguro que há de haber quen lle pareza interesante analizarlo. A nós, parecenos que os problemas na liquidez son froito dunha mala xestión económica dos recursos do Concello, e tamén, por suposto, de non confeccionar o orzamento anual en tempo e forma, permitindo así distribuir os recursos comuns en función das necesidades actualizadas a ese ano natural e non traballar con orzamentos prorrogados de anos anteriores que non permiten facer fronte convenientemente a esas necesidades. Segundo se ve no informe de intervención, estes 93.000 e pico de euros empregaránse nos conceptos de bens e servizos correntes dos servizos de recollida domiciliaria de lixo e máis no de alumeado público. En este punto pensamos que é preciso recordar que, ademais desta cantidade que corresponde ao posto adicional 2023, pois xa se destinaron tamén no mes de febreiro a gasto corrente a cantidade de 152.881 euros da achega provincial 2023 tamén do post 2023. O que quere dicir que dos 886.846 euros que lle corresponden ao Concello de Outes do post plus 2023 adicaron vostedes 246.707 euros a gasto corrente, é dicir, un 27,82% da totalidade do montante do post. Isto en lugar de facer inversións a favor dos veciños de Outes. Con estes cartos, pois, ben se podían acometer actuacións, por poñer un exemplo, como o saneamento do Berres, o saneamento do Cangue, pavimentar os interiores do Moledo, os interiores do Lis, os do Cachadoiro, pavimentar a Rúa da Lagoa do Freixo. E se lle soan estas actuacións é porque forman parte dunha moción presentada polo noso grupo, aprobada en pleno, os votos a favor de Compromiso Outes, e que non levaron a cabo, non levaron nunca adiante, incumplindo dese xeito o seu compromiso plenario. Ademais destes exemplos, hai moitas outras actuacións que se podrían facer con estes cartos que foran destinados a investimentos e non a gastos correntes que ben poderían ser asumidos por recursos do Concello se a súa xestión económica fora outra e non a que é. Na Comisión Informativa, o señor Núñez, como alcalde en funcións, tamén fixo
referencia, como acaba de facer vostede agora, que se estaba a ter un gasto enerxético moi alto. E nós preguntamos como é que sucede isto, se no anterior mandato, segundo nos vendeu o goberno, se levou adiante un proxecto que ia a aforrar, polo menos palabras actuales do señor alcalde, 40.000 euros ao ano en enerxía. Iso era o que prometía o señor González. Unha inversión, este proxecto de máis de 800.000 euros, financiados en parte con fondos FEDER e gestionado polo IDAE, e digo financiados en parte porque máis de 166.000 euros financiados directamente con recursos do Concello. Ademais, a estes 166.000 euros hai que añadir tamén outros gastos a maiores, algúns extras resultantes de imprevistos durante a execución do proxecto, como os 26.000 euros que, por exceso de medición, tuvo que asumir o Concello, mediante unha resolución da Alcaldía de agosto de 22, e o resto do total dos 800.000 euros foi pagado tamén con fondos do Concello, porque, ata onde podemos saber, a día de hoxe, esa axuda ainda non foi traspasada ao Concello. Nos desconocemos cal é a situación, e gustaríamos que nos dixera se estamos equivocados ao respecto, honestamente se nos dixera se en algún momento se requireu máis documentación justificativa por parte do IDAE da que enviaron da primeira vez. Porque, se non estamos equivocados, ese macroproxecto, o que realmente aportou o Concello, foi que non se aforrara nada na factura enerxética dos alumeados públicos e que se desembolsara alrededor de 1 millón de euros, que ben seguro ten moito que ver co problema de liquidez o que aludía o señor Núñez, e que provocaría, entre outras cuestións, que agora sexa necesario prescindir unha boa porcentaxe dos cartos do POS 2023 para dedicarlos a investimentos, concretamente 246.000 euros. Nós non estamos de acordo co que propón o Goberno Municipal neste punto, e queremos puntualizar e que quede claro que o que se pretende aprobar aquí hoxe non son as obras as que fixo ilusión o señor alcalde do plan complementario, que esas xa foron aprobadas no pleno de febreiro, as que votamos a favor, certo. E o único que é obxecto de aprobación neste pleno é o feito de que o goberno tripartito destine 93.826,28 euros do posto adicional a gasto corrente, en detrimento da súa utilización en investimentos. Nada máis e moitas gracias. Portavoz do Venegas ten... Sí. Ben, eu non sei, a verdade, non pode decir unha cousa e acto seguido dicir a contrario, non? É unha cousa bastante chamativa. O que estamos falando aquí son investimentos que se van a redundar en beneficios para a veciñanza, porque, efectivamente, as facturas hai que pagar, o diñeiro fai falta e hai un aumento do gasto enerxético que hai que suplir. E, ademais, vostedes dixeron moitas cousas, non? Pan, gustalle moito fazer sumas. Eu creo que se sumamos ao mellor os 40 anos do goberno do PP, poderíais quedar unha cifra desas grandes que lle gustan a vostedes, de que se gastaron moitas cousas e que se investiu moito, pero justamente do que tamén falaron é que houve unha mala xestión. E, efectivamente, ao longo de moitos anos, este Concello fixo investimentos, moitas veces, sin calcular os gastos que repercutirían manténdose no tempo, que agora mesmo temos que lidiar con eles. Hai que facer actuacións, por exemplo, como o arranxo da coberta da piscina municipal nun edificio que ten menos de 20 anos porque chove dentro, porque non se fixo unha boa xestión do diñeiro público. Por lo tanto, efectivamente, hai que ir arranxando as cousas que veñen de longo para poder actuar e fazer cousas novas. Eu entendo que é algo bastante sincero. Eu non sei, a verdade, vostede onde escoitou que hai problemas de liquidez, que eu dixen, mentre estaba de alcalde en funcións, que dixen que había problemas de liquidez, o que dixen que había un aumento do gasto enerxético, como efectivamente dixo o alcalde na súa intervención, e, polo tanto, vemos acaído neste momento destinar os máis de 90.000 euros que nos proporciona a Diputación e que un dos seus usos contemplados é, efectivamente, o gasto corrente, que vemos máis acaída para poder facer máis cousas e para poder facer máis investimento na veciñanza. É algo moi sincero. Despois vostede dedícase casi a facer de negacionista da realidade. É dicir, que querían? Vostedes din que se gastaron 3 millóns de euros, o que se reduciu
o diñeiro do Concello en 3 millóns de euros, pero que queren? Que non se use, e despois din que critican non se fan obras, e ao mesmo tempo, non ten ningún sentido. O diñeiro está para usalo, e está para usalo a favor dos veciños, está para facer investimentos, está para pagar as facturas para que non queden pendentes de pago. E ademais, o que dicía, non, de que vostedes casi fan de negacionistas, quero dicir, non querían que cambiáramos as luminarias, non querían que se fixera un proxecto de cambio e renovación das luminarias. Que pretenden? Que sigamos con farolas de outro século neste Concello? Como vai a cuestionar? Que a verdade me costa moito entender. En fin, mal que lles pese, este Concello ten que avanzar e este é un gasto necesario. E este é un investimento necesario en gasto necesario. Quere comentar algo? Non intervir, moitas gracias. Vale. Bueno, de xeito moi breve, efectivamente, non estuve na comisión que usted indicou, pero estou seguro que iba a estar nas funcións non se refería a problemas de liquidez, senón en todo caso que efectivamente, como usted sabe, debería saber, o Parlamento ten unha serie de partidas, hai unha serie... Pode falar por máis alto? Podo, sí. Como ustedes saben, debería saber, o Parlamento ten unha serie de partidas e hai uns créditos dotados nas mesmas e pode haber algunhas desas partidas, como pasa, como é o caso do gasto energético, que neste caso sexa insuficiente e nos condicione toda a área de servizos básicos, do gasto corrente de servizos básicos. Eso sabe vostede, penso eu, que perfectamente e non implica problema de liquidez, non? Afirma vostede, bueno, que pasou con eses 3 millóns e pico de euros? Claro, vostede diría unha parte que gastamos supremamente, xa sabemos, pero mire, temos unha depuradora que levaba anos sen funcionar. Claro, houve que gastar máis de 230.000 euros, bueno, pagar dos fondos propios máis de 330.000 euros na depuradora, porque a verdade que ainda non comprobamos a Xunta de Galicia chegou a Aguas de Galicia, non comprobei eu, pido desculpas por eso, chegou os seus 100.000 euros da parte que se comprometeu. Por certo, a depuradora, que agora nos custa non pouco cada mes, porque está funcionando, porque non funcionaba. Entre gastos energéticos e gastos de xestión da mesma, estamos nos máis de 10.000 euros ao mes. Pero que temos unha depuradora funcionando, e ustedes nunca tuveron, nin nunca se preocuparon por ter, que é unha cuestión importante. Temos unha escola infantil que se financiou en boa medida por remanentes. Temos un museo da Carpintería Ribeira que se financiou tamén por remanentes. Temos, como vostede ben dixo, efectivamente, sustitución do nomeado, podemos que aportar unha parte importante. Non sei se exactamente, eso pode estar, efectivamente, nesa cuantía. Claro que sí, e, efectivamente, ainda non recibimos a subvención do IDAE, que é de perto de 700.000 euros, e iso lle afecta, efectivamente, tamén ao efectivo que temos nas caixas. Pero todo eso se fixo por remanentes, e os cartos non desapareceron. Fixeron os investimentos necesarios e importantes para, bueno, atender cuestións que estaban sen ser atendidas polo anterior goberno. E creo que son moi importantes, porque todas estas cuestións que acabo de comentar, creo que todos estamos de acordo con elas. E creo que son importantes. Por tanto, agora, o que facemos é o que ten todo sentido, non? Temos unha serie de gastos nos servizos básicos, gastos correntes, no que a dotación orzamentaria que temos é insuficiente. Penso que é unha lógica de todos os concellos. Eu outro día escoitei unha reunión da FEGAM, escoitei a declaración do presidente da FEGAM na reunión que teve coa Xunta, e aí se clarificou unha serie de cuestións que nós tamén tenemos que tocar, como por exemplo, eso de que a Xunta de Galicia ten gratuito a educación infantil. Para as entidades privadas, sí, dalle 300 e pico euros ao mes por alumno, pero os concellos non nos dá, como moito 160, como moito, e nós bastante menos. E iso está asfixiando os concellos, efectivamente. E máis, e outras cuestións que apuntou o presidente da FEGAM, e como son o financiamento do servicio de atención ao fogar, que agora mesmo nós tamén temos que pronto sacar a concurso ese servizo, e vai supoñer
un custe importante, máis importante do que se suponía, porque a Xunta de Galicia e o Estado, neste caso, non financian seguramente todo o que tiña que financiar. Bueno, en definitiva, non vemos, neste caso, ningún problema, ningún inconveniente, sino todo o contrario, en dedicar este montante a gasto corrente, estes fondos do Foro de Deputación a gasto corrente. Penso que vai ser unha dinámica non só do noso Concello, senón de moitos concellos moi habitual nos vindeiros exercicios, e evidentemente vai se compatibilizar co financiamento tamén de obras e investimentos que tamén son necesarios. Ben, o señor Núñez nos recorda onde dixo que había certos problemas de liquidez no Concello e que, por tanto, había que utilizar estes cartos en gasto corrente. Non sei se non nos recorda, eu teño entendido que o dixo vostede na Comisión Informativa de Servicios. E o señor alcalde que non se quería referir vostede ao gasto corrente, pero o que dixo foi iso. Perdón, a liquidez, pero o que dixo foi iso. Dixo que había moito gasto corrente por culpa da energía. Bueno, disculpe, non se pode entrar en debates, pero disculpe, non se pode entrar en debates que refiren a corrupción. Siga vostede, por favor, disculpe, coa súa intervención. Pois, eu teño entendido que o que dixo foi exactamente eso. E si, é certo que os cartos están para gastalos, non para despilfarralos, para gastalos. O di que hai que gastar en investimentos, o gasto corrente non é un investimento, investimentos son outras cousas. Como eu teño o mesmo problema de liquidez, que non ten claro que significa cada cousa, non o sei, pero un gasto corrente non é un investimento nunca. Vale. En canto a que agora van a actuar na piscina municipal porque estaba moi mal feita, recorde que a piscina municipal fixose no ano, inaugurouse no ano 2007. Eu creo recordar que no ano 2007 a piscina municipal foi feita con unha axuda da Xunta de Galicia e con parte da Diputación. Eu, se non recordo mal, no ano 2007, na Xunta de Galicia, gobernaba o Bloque Nacionalista Galego e máis o PSOE. Non sei se ten algo que ver coa historia ou se non. Vostedes dirán. Despois, nós, por suposto, que queremos que se cambien as luminarias. E tanto queremos que se cambien as luminarias como que neses anos que vostedes ven que nunca fixemos absolutamente nada, o que se fixo foi cambiar moitas desas luminarias sin que lles costase un peso directamente ao Concello. Cambiáronse. Que eu recorde agora mesmo as luminarias por tecnoloxía LED, as luminarias de todos os tramos urbanos do Concello. É dicir, da Ponte de Afonso, Serra, do Cruceiro de Ró e do Freixo. Cambiouse toda a liña de luminarias de alumbrado público dende a Portela de Fontendos ata Ceilán. Cambiáronse o alumbrado público de Valadares, cambiouse o alumbrado público de Cuns, cambiouse o alumbrado público de Vigo, e non recordo se algún máis. Iso fixose, como decía, sin que lle costase nada ao Concello, porque se fixo con cargos procedentes do Fondo de Compensación Ambiental. En canto a depuradora, é certo que non funcionaba en pleno rendemento, e por iso naquele momento se sacou un proxecto, se redactou un proxecto para o seu arranxo e deixouse encima da mesa cando o Compromiso por Galicia entrou neste goberno un convenio por valor de 100.000 euros para levar adiante ese proxecto. Están facendo señales de que non, non sei, o negacionismo non sei se pode aplicar máis esa banda que a esta. E de todos os xeitos, durante o 19 para atrás, fixéronse os análisis correspondentes ás augas de saída da depuradora, con resultados sempre positivos. Está vostede en condicións de decir que nestes 4 anos anteriores fixo o mesmo? Que fixeron eses análisis e que deron resultados positivos? Non o sei.
pouco máis teño que decir ao respecto. Moi ben. Non, Xa ten... Perdón, xa rematou, sí. xa me fixo rematar vostede. Sí, eu sí. Quería vostede postillar a postilla. No, pero xa está, non? Rematou vostede. Perdón. Completamente. De forma breve, por favor. Eu creo que Una réplica. o resumen da intervención é que os luminares ven só a forma cando goberna o Partido Popular e cando goberna o resto, pois resulta que aumenta o gasto energético. Home, é moi fácil coller unha pequena parte da historia e quedarse o que nos gusta, pero que a realidade vai máis alá. Como saben, os prezos da enerxía suben, vostedes deixaron máis de 300 facturas en vez de ter un contrato único da electricidade, por tanto é máis complicado fiscalizar e reducir o gasto. En fin, cuestións que iremos solventando co paso. Non se preocupe. Moi ben, vostede non vai a ter nada máis. Bueno, nós tampouco. Entón vamos a proceder a votación deste punto, esta proposta da alcaldía para dedicar o plan de horas de servicio adicional 2, a finalidade que foi indicada. Votos a favor, votos en contra. Apróbase por votos a favor do Grupo de Goberno e o voto en contra do Partido Popular, do Grupo Popular. E agora, se non hai moción de urgencia, pasamos as preguntas, as rounds de preguntas. Hai dúas preguntas que foron presentadas en tempo e forma polo Grupo Popular, por tanto, ten a palabra o portavoz do Grupo Popular. Nada, estamos rematando o mes de agosto. Moitas das nosas parroquias celebraron as súas festas parroquiais, para as cales solicitaron o seu diante o Concello a súa correspondente axuda económica. E con respecto a este asunto, queríamos preguntar ao Goberno Municipal se xa foron abonadas estas facturas, e de non ser así, de non ser abonadas todavía, que previsión teñen de facer o pagamento das mesmas. Moi ben. E por outro lado, a segunda pregunta... Primeiro, vamos unha a unha, se lles parece. Correcto. Vai contestar o Consello de Cultura esta pregunta. Ben, nos últimos 2 anos procedeuse ao remate do ano contado, por tanto, desta maneira reducese a carga de traballo do persoal do Concello, xa ten bastante traballo para sacar outras cuestións adiante, e, por tanto, nos creemos que é máis convinte agardar a que remate a época de festas, para iniciar o expediente e proceder co pagamento antes do remate do ano. O ano pasado pagouse, se non me equivoco, o 30 de dezembro. O 30 de dezembro. Vale, moi ben. Segunda pregunta. Non sei se... Sí, bueno, quero dicir que non están pagadas as facturas. Non, Non son facturas, axudas. Perdón, as axudas. Sí. Bueno, que a previsión que ten, se hai alguma previsión ou non vai haber previsión. Sí, Antes de que remate o ano, para efectivamente, antes de remate o ano, farase o expediente para proceder co pago e pagarase as asociacións que solicitaron a axuda neste sentido. Moi ben. Segunda pregunta, sí. Bueno, por outro lado, que nos chegaron varias queixas de usuarios da praia de Broña, advertíndonos de que os socorristas non disponían do servicio de embarcación de rescate, a Zodia, vulgarmente conocida. E con respecto a este asunto, queríamos preguntar se é certo que durante varias jornadas, ou parte delas, na praia de Broña, os socorristas non tiveron unha embarcación de rescate no areal para facer a súa labor. Se isto é certo, durante cantos días estivo a praia de Broña sin un servicio de embarcación de rescate a jornada completa. Moi ben, vai contestar esta pregunta o Consello de Medio Ambiente. Respecto a isto, dicir que o Servicio de Socorrismo dispuso todos os días durante o horario de traballo de lancha motora. Non vexo de onde veñan as queixas, salvo algún día que poderá haber que eles consideraran que o mar non estuvera preparado, adecuado tal para andar nela, pero sempre tiveron disponible unha... Sempre estou en condicións. Sempre tiveron disponible unha embarcación. Non sei se ten algo máis que comentar sobre esta cuestión. Alguna pregunta oral? Non hai preguntas orais. Algún rogo oral? Tampouco.
Bueno, pois, sendo así, rematamos este pleno ordinario do 2 de agosto e emplazámonos para o primeiro pleno.